Unha vez instalada a función do servidor de DHCP, atoparemos dentro das ferramentas administrativas unha nova ferramenta chamada DHCP que nos vai permitir configurar o comportamento deste servidor. Aquí podemos ver os distintos ámbitos que hai definidos no servidor. Podemos agregar novos ámbitos e para os ámbitos que xa están definidos podemos ver o conxunto de direccións que forman ese ámbito e dentro deste conxunto de direccións, este rango de IPs, podemos agregar o que se chaman intervalos de exclusión, que son rangos de direccións IPs que non queremos que o servidor de DHCP asigne dentro do rango que define o ámbito. Podemos ver tamén as direccións IPs que este servidor ten concedidas neste momento. Por exemplo, neste caso podemos ver que a dirección IP 10.50.0.100 está concedida a un equipo, e tamén podemos acceder a opcións avanzadas como a definición de reservas e opcións de ámbito e do servidor.